Boas tardes, boas noites para os que están en Galicia. Está un placer, un gusto enorme compartir esta actividade con todos vos e tamén con o noso invitado de hoxe. Voulles presentar algunha cousa porque todos querían estar hasta mañán, pero voulles presentar un resumo do que é a trayectoria, para quen non o coñece, a trayectoria de Carlos Sixirei Paredes, que nos vai a dar esta charla sobre Galicia, pasado, presente. Da súa trayectoria podemos destacar o seguinte: licenciado en Filosofía y Letras, rama de Historia pola Universidade de Santiago de Compostela, doctorado en Historia de América por la Universidad Complutense de Madrid, máster en Cooperación Internacional, profesor titular en el área de Historia de América en la Universidad de Vigo, distintos cargos docentes, ocupó distintos cargos docentes en todas las provincias galegas, Lugo, Ourense, Pontevedra, también estuvo en la Universidad de Santiago como docente, pero también aquí en Uruguay. En Uruguay fue profesor de Historia de América y de Historia del Arte y Cultura Americanas en la Universidad Católica en el Uruguay. Fue profesor invitado en la Universidad Nacional Autónoma de Honduras, profesor visitante e investigador Universidad de San Pablo. Ten moitos libros publicados, tanto de xeito individual, máis de 10 libros publicados individualmente, tamén en colaboración, ou seja, obras colectivas. Dentro dos títulos que ten publicados de xeito individual, gustaríame destacar A Emigración, do ano 1989, e tamén 3 tomos de Historia de América. Ou seja, hai moito máis para dicir, pero outra cousa importante para todos nós de Carlos Sixirei é a súa vinculación co Patronato da Cultura Galega, coa nosa institución, o Patronato da Cultura Galega, e coa audición sempre en Galicia. E como eu non tiven a sorte de estar no patronato no momento en que ele estaba no patronato, porque eu empecé anos despois, cando ele xa non estaba, voulle dar a palabra a Carmiña Lorenzo para que ela, que sí o viviu, poda falarnos un pouquinho de Carlos e a súa vinculación co patronato e coa audición sempre en Galicia. Carmiña. Sí, boas noites. Eu tiven o prazer de coñecer a Carlos Sixirei como profesor de lingua galega. Carlos Sixirei estivo anos dando clase de idioma galego no patronato. Unhas clases amenas, dinámicas, pero para min o importante era a primeira vez que quería coñecer algo da cultura galega. Na miña casa falábase galego, pero eu non tiña formación, non tiña esa formación sistemática na lingua galega. E podo decir que Carlos Sixirei abriu a porta e se fíxome camiñar no coñecemento da cultura galega. Tamén quero, aparte desas clases, aparte de todo o aporte que fixo o patronato moi importante, o meu encontro con unha persoa nova que me falase en idioma galego foi para mí importantísimo. E ademais, escoitábao na radio, en Sempre en Galicia, que colaborou moitísimo, moitísimo con Sempre en Galicia. Eu recordo que foi na data que estive na clase del, que tamén con entusiasmo aportou para que Gerardo Díaz fixera o seu libro, o primeiro seu libro. El fixo o prólogo dese libro e, ademais, participou para que se poidera publicar. Eu recordo a Carlos sempre
aí, mirando, sempre correndo así, mirando a biblioteca. Eu recordo que sempre encontraba buscando algo na biblioteca. E o patronato ten moitísimo que agradecer o tempo, o seu coñecemento que brindou para toda a xente que quixo participar nesos cursos que se fixeron no patronato. Quero dicirvos que para min foi un privilexio. Gracias, Carmiño. Bueno, entón, como sempre, vou poñer todo o mundo en silencio, deshabilitar os micrófonos, logo, ao final, cando remate a charla, poden habilitalos para facer comentarios ou preguntas. Ben, Moi cando ben. queirades, entón, podemos a falar. Adiante. Perfecto. En primeiro lugar, moi boas tardes a todos. Aquí son noites, pero como a maioría está de sen tardes e non en noites, o lóxico é que desese boas tardes e non boas noites. En segundo lugar, moitísimas grazas ao patronato que me permite estar en contacto con vos, en contacto directo, vendo as caras, escoitándoos e escoitándome vos a min, despois de moitos anos de silencio. En terceiro lugar, non me deixa de emocionar a todas as lembranzas que fixéchedes da época en que eu vivín en Montevideo. Non viví moitísimos anos, pero vivín anos importantes para a historia do Uruguai e importantes para min, a nivel personal. Eu en Montevideo comecei traballando no hotel de Albino García Cochón, como recepcionista no Hotel Los Ángeles, ali en 18 de xullo. E de aí, nun salto así un pouco acrobático, pasei en 3 meses de recepcionista de hotel a profesor do que entón se chamaba Instituto de Filosofía e Ciencias e Letras, porque a universidade no país non existía máis que a Universidade da República e o que logo foi a Universidade Católica, os títulos dábaos a través da Pontificia Universidade Católica de Río Grande do Sul, no Brasil, que era a que emitía as titulacións que eran recoñecidas por convenio co goberno da dictadura naquel intre. Foi unha época emocionante polo que eu coñecí no patronato, emocionante polo que eu coñecín cos meus alumnos, emocionante polo que eu vivín en termos sociais, en termos culturais, en termos políticos, evidentemente. Eu vivín, por exemplo, o referéndum do cambio da reforma política que fracasa finalmente porque hai un voto negativo, é dicir, ao contrario do que aconteceu en Chile, en Uruguai houbo unha demostración clarísima de civismo e de espírito democrático, atrevéndose un país que en moitos aspectos estaba aterrado pola represión a opoñerse a través do voto, que é sempre a mellor arma democrática, opoñerse á dictadura. Tamén vivín ali o cambio político en España no ano 82, cando gaña por maioría absoluta Felipe González, e eu, por invitación de CX30 a la radio, pois faixe un programa especial que dura desde as 10 da mañá ás 10 da noite para falar das eleccións españolas, e eu convertido en protagonista daquel programa, que todo o mundo chamándome, e un xente o que lle parecía moi mal, que ganara a esquerda porque ibanlle quitar as vacas, polo visto, e non se sabe que vacas, porque como non foran vacas que tuveran no Uruguai, xa me diredes que vacas lle podían quitar. Pero era así a mentalidade que tiñan algúns, outros pola contra, encantados da vida, porque era como reencontrarse novamente cos ideais republicanos, aínda que fora baixo unha monarquía constitucional. É dicir, foron experiencias fantásticas. Todo isto que ten que ver co que eu vos quero contar. Ben, por algún lado hai que comenzar, e a min pareceume oportuno facer esta reflexión persoal do que son os meus vencellos con Uruguai, con Montevideo en concreto. Eu diría que máis que con Uruguai,
co propio Montevideo, que é a cidade, o marco urbano, no que eu desenvolvo a miña actividade, no que eu teño as miñas relacións sociais, no que vou adquirindo tamén pois, coñecimentos, experiencia, que logo me serviron moitísimo no futuro. E eu de aquela, en débeda con Uruguai, escribín un conxunto de artículos, 3 en concreto, que se publicou nunha revista galega, que esa fai moitísimos anos que deixouse de publicar, pero entón tiña certo auxe, que se editaba na Coruña, a Teima, e esa revista eu publiquei un artículo que se chamaba Uruguai en 3 tempos. Entón era un análisis de Uruguai antes da ditadura, durante e despois da ditadura. E tamén tuve unha ocasión, sobre todo na segunda época en que estuve en Uruguai, no ano 82, de escribir en algunha revista, en algunha publicación propiamente uruguaya, e escribía aí artículos que todavía están. Eu teño, esa revista tamén desapareceu, unha dos personaxes que estaba ali nesa revista era Claudio Paulillo, xa difunto, que era un grandísimo amigo meu, e daquela, pois claro, tiña 20 e algo anos, entonces falábamos de cousas que ao mellor anos despois xa non éramos capaces de falar. Ben, pois todas esas lembranzas desembocan como os afluentes dun río, pois en toda a miña memoria, que tamén é a vosa memoria. É dicir, eu participo desa memoria colectiva uruguaya polas miñas vivencias que tuven ali. Pero ahora volvemos a esta banda do Atlántico, volvemos a Galicia. E reflexionamos, se é posible, sobre o significado desta charla. A charla chamase Galicia, pasado, presente e futuro. É un título fácil, se queredes. Parece que é un título creado para quitarse un 10º compromiso. E dicir, bueno, a ver de que vas a falar. Bueno, pois vou falar sobre isto. E iso é unha cousa que se lle ocurre a un e queda moi ben. Pero é que eu non pretendo quedar ben, e nin pretendo tampouco solucionar superficialmente un compromiso, sino reflexionar con vos do que é a nosa realidade, que tal vez coñezades ou tal vez non. Porque as distancias, se queira ou non se queira, e por moita comunicación directa que haxa entre unha banda e a outra, as distancias acostuman a distorsionar os feitos. E entonces non se ve o mismo feito, aínda coñecendo, non se ve o mismo feito dende Uruguai como dende Galicia. E iso ten o mismo que ver para acontecimentos uruguayos que para acontecimentos galegos. Porque cando ti vives ese feito non é o mesmo que cando contemplas. É dicir, son dúas posicións e dúas perspectivas distintas. Nun caso, ti eres axente activo do que está ocurrindo, noutro caso, eres testemunha do que está ocurrindo, pero non intervé, non hai intervención directa. Entonces hai unha especie de alonsamento, de neutralidade, que leva a que os feitos se sean vistos de distintos xeitos. E nós agora comenzaramos a falar sobre calquer situación da Galicia contemporánea que vos coñezades, estou seguro que no intre de abrir o debate, cada un de vos iba a ter unha visión distinta, ainda falando do mismo. E é que eso procede do feito de que un vive ou non vive. Entón, non é que o vivir de máis objetividade, ao mellor dá menos, ao mellor a distancia incluso dá máis objetividade, pero en calquer caso, vivir fai a un axente activo das cousas que están ocurrindo. Dunha maneira ou de outra, participa a través das eleccións, participa porque protesta, participa porque escribe, participa porque fala, participa porque lee, porque comenta. Cando hai unha distancia grande cos feitos, a cousa non é a mesma. Eu tuve esa experiencia, cando vivía aí, que o que estaba ocurrindo en España, en aquel momento, que era moi trascendental, moi importante, eu chego a Uruguai no ano 82, a comentos do 82, en febreiro, cando comeza o curso académico, chego de segunda vez a Uruguai, nun momento en que España está vivindo unha enorme tensión derivada por unha parte dos conflitos con ETA, por outra parte a debilidade do goberno de UCD de Calvo Sotelo, por outra parte que chegan os socialistas ao poder e aquelo é visto por un certo sector da sociedade española como volven os rosos e cousas por estilo. Entonces, todo aquelo en comparación co que estaba ocurrindo en Uruguai comenzarían a pasar cousas non moito tempo despois, como consecuencia da transición democrática, pero era un país relativamente tranquilo. A mí decíame
un profesor da Universidade Católica dicíame, é que ti ves de un país moi alterado. E eu miraba para ele e dicía como que alterado. Veño dun país onde ten unha actividade normal. Claro, se o comparamos co que era a actividade de Uruguai, que daba a impresión de estar nun estado de catalepsia, pois é lóxico que o de España parecera explosivo. Pero a verdade é que era unha situación relativamente normal se o comparaban con calquer país europeo da época. Ben, pois volvendo á temática da nosa charla, pasado, presente e futuro, o que quero dicir con isto? Non pretendo facer unha análise da historia de Galicia a través do pasado, do que é hoxe, do que pode ser no futuro, ademais que non teño dotes de adivino, senón que o que me interesa é demostrar que hai unha liña de continuidade dende tempos moi remotos hasta hoxe. E esta liña de continuidade non procede tanto de un feito de identidade creada dentro, senón de un feito de identidade creado dende fora. Vos pensade que o nome de Galicia, Galaecia, a primeira referencia que hai é unha inscripción epigráfica, é dicir, sobre unha pedra que é 4 ou 5 anos antes de Cristo. É dicir, que nós levamos así como 2200 anos chamándonos galegos. Iso non o pode dicir ninguén en España, salvo os propios españoles sendo como referencia Hispania. Obviamente, nin os galegos se chamaban galegos, nin os españoles se chamaban hispanos a sí mesmo. Todo iso ven de fora. Son os romanos os que bautizan. Aquí cada un chamábase como podía, porque eran tribus diferentes, grupos distintos, pero os romanos contemplan unha identidade, unhas características que son diferentes na zona noroeste da Península Ibérica, considerando que a zona noroeste a que eu fago referencia era moitísimo máis amplia da que hoxe. A provincia Galaecia chega hasta a Serra de Gredos, é dicir, hasta o norte da provincia de Madrid, hasta Ávila, e prolóngase hasta o Atlántico, é dicir, colle non somente o val do Río Douro en Portugal, sino tamén o do Mondego, e logo supera hasta o Cantábrico, incluindo Asturias. É dicir, que é máis ou menos pois o 25% da superficie da península, aproximadamente. Entón, é unha Galicia moito máis reducida nos seus límites. Pero iso era a Galaecia original. Había aí un conxunto de povos que se parecían de xeito tal que os romanos consideran que todo aquilo é unha cousa diferenciada dos demais. Entón, os demais chamanse de outra maneira. E chamanse pois, a provincia tarraconense, a Cartago Nova, a Bética. Fixarvos o que estou dicindo. É dicir, non estou dicindo aos outros chamaban Cataluña, País Vasco, Valencia, Andalucía, non chamaban nada, eso. É dicir, os únicos que chamaban como éramos a nós. Entón, isto é un feito que parece anecdótico, pero é de extraordinaria importancia, porque marca o bautismo de un grupo humano, non vou dicir de un pobo, porque non había conciencia de pobo, nin de nación, nin nada polo estilo nesa época, pero de un grupo humano moi amplio que tiña unhas características diferenciadas dos demais. Características que non eran pois, o idioma galego, como é hoxe, sino que podían ser 20 variedades de celta ou de celto, de celtíbero ou de calquer outra cousa polo estilo. É dicir, as linguas indígenas que eran linguas, non unha lingua. En España ou na Hispania romana non se falaba unha lingua, hasta que ven o latín e os unifica. Pero hasta entonces cada un falaba o que podía. Entonces, un movíase 5 kilómetros e falaban linguas diferentes. Pero a pesar disso había un contexto cultural, un sustrato cultural que unificaba a ese sector. Entonces, é importante partir desa perspectiva porque esa identidade definida e diferenciada vaise prolongar mesmo co nome de Galaecia durante máis de 1000 anos. Cando o Imperio Romano acaba, na Galaecia instálase un reino independente consecuencia dunha invasión xermánica, os suevos. Unha invasión xermánica, que é a única invasión xermánica que hai propiamente na Península Ibérica, porque os godos non eran xermanos. Os godos parece que as súas orixes máis remotas eran escandinavos e procedían do sur de Suecia, pero non, e veñen logo atravesando Europa a zona o que sería o mundo eslavo posteriormente, e penetran pola Península Ibérica a través da Galia.
Entonces, esos señores non eran sermanos. Os vándalos tampouco eran sermanos, os que atravesan España e logo cruzan o Estreito de Gibraltar e se instala en África. E aquí os únicos hermanos, e con isto non estou reivindicando nunha especie de raza pura aria, nada por estilo, pero é significativo polo que representa de aporte cultural. É dicir, de un mundo, o sermano é un mundo celta tamén. E ese aporte reforza unha tradición que xa viña de séculos en Galicia. E aquí se constituye un reino independente que dura aproximadamente 200 anos. E ese reino independente pois convírtese ao catolicismo antes de que Recaredo, no terceiro concilio toledano, pois convirta a monarquía visigoda nunha monarquía católica. É aproximadamente a segunda en conversión de Europa, despois da Galia, de Clodoveo, o primeiro territorio que se fa, o primeiro reino independente que se fai católico despois da Galia é Galicia. E fixarvos que estou falando Galia, estou falando Galicia, podía falar Gales, podía falar Galacia, en Turquía, é dicir, todo eso ten unha raíz en común. E ese término de galos, con que nos coñecen en realidad ou son variantes a partir de galos, incide na raíz celta que tiñamos todos eses povos e que nos diferenciaba de outros povos de natureza distinta. Ben, pois, cando se produce a invasión árabe, todas as crónicas árabes, cando falan dos reinos cristianos, non falan de Asturias absolutamente para nada. Non falan de Aragón, falan de Galicia. De Galicia é referencia, non por Santiago, pero sí se identificaba Galicia como territorio máis importante do reino asturiano. E, de feito, era o máis importante. E, de feito, onde se van a crear os grandes conflictos que leven ao nacemento de Portugal. Non é en Asturias nin en León onde está o problema. Porque León, digamos que as súas rivalidades estaban máis para a parte oriental, é dicir, no territorio onde por entonces estaba desenvolvendo o condado de Castela. Pero a zona que vai entre o Cantábrico e o Douro, é dicir, hasta Porto, esa zona, a Galicia Norte e a Galicia Sur, pero que era un único territorio, é conquistado por galegos. Son galegos os que repoboan Porto, son galegos os que conquistan Viseu, son galegos os que fan a primeira conquista de Coimbra. Entonces, esa expansión da monarquía asturiana hasta o sur se fai pola nobleza galega, que era moito máis potente económicamente do que era a nobleza asturiana. E non somente esa nobleza había que considerarla dende a perspectiva do poder militar, sino que había outro componente que tamén é extraordinariamente importante para o desenvolvemento da Galicia medieval, que é o mundo monástico. En Galicia establecense, casi desde o principio en que aparece o monacato, establecense conventos, mosteiros, primeiro son anacoretas que viven no deserto, é dicir, onde non hai ninguén, lugares aillados na zona do Bierzo, na zona do Sil, na montaña de Ourense, de Lugo, ou no interior coruñés, pero aí aparecen mosteiros que son fundados no século VIII, no século X, no século IX, é dicir, mosteiros de extraordinaria antigüedade. Os restos visigodos de Santa Comba de Bande, que é un mosteiro primitivo, son unha proba evidente de cando o monacato se instala en Galicia. Se instala en épocas moi cedas. E iso en Galicia representa tamén un poder. O representa a través das crecentes posesións de terras e das crecentes riquezas que van acumulando os mosteiros hasta o punto de que son un contrapoder frente ao rei, que teñen capacidade para opoñerse ao rei. E as diversas manifestacións de rebeldía galega contra os reis de Asturias teñen participación directa dos mosteiros en moitas ocasións. Razón pola cal os reis de Asturias procuran buscar unha alianza cos mosteiros, cos seus abades. E o século X, que é un momento moi importante na Alta Idade Media, o século X aparece na historiografía, ten moi mala fama. Parece que é o fin dunha etapa, unha crisis de conciencia, da conciencia europea, a crisis do Imperio Carolingio que se tiña producido,
o comenzo do Sacro Imperio Romano Xermánico, pero que aquí non ten aínda unha influencia directa como pode ter no futuro. Hai unha especie de vacío na Europa do século X. E encima, aléntase unha visión apocalíptica de fin de mundo. O ano 1000, iso de ter un con 3 ceros detrás, pois resulta moi simbólico. No ano 1000 anos despois de Cristo, pois acabase o mundo. E a xente parecía que tomaba conciencia dese fin do mundo. Desde logo, na Península Ibérica había moitas razóns para pensar que o mundo podía se acabar en calquer momento, porque os cristiáns do norte de España é cando están na peor situación. Teñen en conta que o século X é o momento máis brillante, máis expansivo, de poderío militar e económico do Califato de Córdoba. As grandes figuras do Califato, desde Abderramán III al Hakim II, son monarcas que viven no século X. E no norte, que é? Pois no norte son unha manada de salvaxes, literalmente. É dicir, nada que ver o esplendor de Córdoba, a cidade máis importante do occidente europeo, co que eran as aldeas, literalmente aldeas, como era o caso do Oviedo, de León, ou Santiago mesmo, o que eran as aldeas con catedral ou con obispo que existían naquele momento. É dicir, a conciencia urbana non a había, porque non había cidades propiamente, nin unha vida urbana. Había uns pequenos núcleos de personas rodeados de campos e, sobre todo, un aspecto que hai que destaca moi ben Xorge Duby, cando fala dos terrores do ano 1000, de bosque. E o bosque é un espacio sagrado, é un espacio misterioso, pero ao mesmo tempo é un espacio temeroso, un espacio peligroso. Ali viven bandidos, ali viven lobos, ali viven osos. Atravesar un bosque é complicado. E desde logo é unha aventura na que un pode máis ben acabar morto. Entonces, o bosque, con todo o peso que ten, con toda a carga que ten de un espacio non comprendido, un espacio irracional, se se quere, pois está omnipresente en toda a Europa occidental e en Galicia en concreto. E o bosque é un elemento que hai que considerar sempre a hora de entender as sociedades rurales que se desenvolven en Europa na alta Idade Media, tamén despois. Pero a partir do século XI comeza un proceso de deforestación. Pero hasta entonces o bosque impera, é dicir, os campesiños non teñen capacidade de andar crecendo a conta das masas forestais. Quen ten esa capacidade son os mosteiros. Os mosteiros son os que van desbravando o territorio. É dicir, culturizar un territorio non é que a xente fale latín. Culturizar un territorio era que ali se puidera cultivar trigo ou centeo. Porque millo e patacas xo van tardar moitos anos en chegar. Pero naquele momento era o importante, ter con que comer. E os mosteiros son os que elevan adiante este proceso. Pois ben, en contraste con esa mentalidade apocalíptica de fin de mundo, de temor, de que non se sabe o que vai ocurrir, que ao fin e ao cabo non era tanta, porque, como moitos historiadores medievalistas especializados nese período teñen demostrado, en vísperas do ano 1000, os abades franceses, por exemplo, dos mosteiros, asinaban contratos de arrendamento das terras. E vostedes comprenderán que cando un está esperando que o ceo lle caia encima, non está moi preocupado por firmar un contrato de arrendamento. É dicir, que non eran precisamente os frades, nin os abades, os que estaban moi preocupados polo fin do mundo. Pero a xente do común, sí. É dicir, esa superstición de esas datas simbólicas que clérigos sin formación ou peregrinos ermitaños que andaban por un lado e por outro predicando as súas cousas, esa prédica sí tiña creado unha conciencia de temor. Ben, pois en Galicia non acontece eso. O século X é un gran século da cultura galega, un século extraordinariamente descoñecido, nunca facemos referencia a él, pero é o século de San Rosendo, por exemplo. É o século da fundación do mosteiro de Celanova. E é o século en que a cidade de Santiago comeza a tomar forma como centro de peregrinaxe. Todavía é moi débil, pero digamos que o primeiro peregrino coñecido con escritura do que sabemos o nome, chega nesa época. Chega xusto nos anos 900. Entonces, en ese momento Santiago se comeza a ter como
o espacio anti-Mahoma ou contra Mahoma, porque esa é a función de Santiago, empeza a aparecer xa como unha referencia para a cultura occidental. Moi débil aínda. O gran desenvolvemento se producirá a partir do século XI. Pero xa está aí. E xa é un proceso que xa non ten marcha atrás. Entón, ese proceso, que comeza a desenvolverse xa con toda amplitude nos séculos XI, XII e XIII, que son os tres grandes séculos da peregrinación medieval, acaba virando, e aí temos outro aspecto externo para a definición de Galicia, non interno, acaba virando na gran vía de intercambio cultural dos povos de Europa, dende Polonia hasta a nacente Portugal, e ora volverei ao nacente Portugal, dende Escandinavia, a cristianización de Escandinavia de fin do século X, comezo do século XI, hasta Italia. E que tiña pasado en todo este momento? O escenario tiña cambiado radicalmente. O escenario europeo en primeiro lugar. Ese século do que falaba, dos terrores, aínda é o século en que a Europa cristiá, que é moi reducida, é dicir, se nós marcamos os límites da Europa cristiá no século X, van máis ou menos dende Frisia, é dicir, o territorio actual de Holanda, dos Países Baixos, dende Frisia hasta o centro de Italia, porque o sur de Italia estaba en máis musulmáns, non hai que olvidalo, e Sicilia tamén. E dende o norte de España hasta máis ou menos o territorio actual de Austria. Era un espacio moi pequeno. Non era a Europa carolínxia, a Europa carolínxia un pouco máis. Ao que había que engadirlle as Illas Británicas. Pero fora dese mapa, desa cristiandade que está sitiada por todos os lados, os masiares, os árabes, os vikingos, é dicir, son ataques procedentes de todos os lados. Esa Europa deixa fora a Escandinavia, deixa fora o mundo eslavo, deixa fora a Hungría, deixa fora todo o territorio da Península Balcánica, porque eso está baixo o control do Imperio Bizantino. Entón, o mundo da cristiandade occidental é un mundo moi reducido aínda no século X. Cando se produce a gran expansión a partir do século XI é cando se cristianiza Escandinavia, se cristianiza Polonia, se cristianiza Hungría, e entonces a amplitude que dá, e sobre todo avanza a reconquista en España, e os árabes van a ser expulsados de Sicilia do sur de Italia, o mundo cambia por completo, o mundo europeo cambia por completo. Pasamos de unha Europa á defensiva a unha Europa á ofensiva. Hai 100 anos de diferencia entre Almanzor e a Primeira Cruzada. E que significa eso? Significa que Almanzor corresponde á etapa, os últimos estertores do Califato de Córdoba, pero a etapa todavía agresiva do mundo non cristián con referencia ao mundo cristián, que representa a Primeira Cruzada. A política agresiva ahora collen aos reinos cristiáns, son capaces eles de invadir o Mediterráneo Oriental, chegar aos territorios de Terra Santa e apoderarse de Xerusalén. Entón, fíxense vostedes que en 100 anos cambiou por completo o panorama. No caso de Galicia, nestes 100 anos o que ocorre é que unha Galicia que chega dende o Cantábrico hasta o Douro e que está poboada por galegos, se extinde. Se extinde como consecuencia de que a Alfonso VI lle deixa as súas dúas fillas, Teresa e Urraca, as dúas casadas con dous condes de Borgoña, Enrique e Ramón, casa as fillas con eles e entregalle a cada un, divide Galicia polo medio e a un nomea a unha nomea gobernadora de Galicia, a outra nomea gobernadora dese territorio, o que se chamaba o Condado Portucalense, que é de onde ven o nome de Portugal, que é o Condado de Porto. Porque o nome antigo da parte de Portugal, que non era Galaecia, era Lusitania. E ese nome, sin embargo, non lle vai dar nome oficial ao país. O que lle acabará dando nome oficial bautizando o novo país é justamente Condado Portucalense. Pois ben, en ese momento, por ambicións, por conflictos dinásticos, porque Afonso Enríquez, o fillo de Teresa de Portugal, non quere obedecer ao seu primo, que é o emperador Alfonso VII, coronado por Selmire, en Santiago, e rompe e ten a sorte de que
gracias á axuda de certos sectores da nobleza galega do outro lado do Miño, pois se pode separar. Alfonso VII tampouco estaba moi preocupado naquel momento e aparece o primeiro mito da historia de Portugal, acompañado a primeira traxedia da historia de Portugal. O primeiro mito é esa obsesión permanente dos portugueses con respecto a Castela. Nos independizamos de Castela, indo de Inose. Castela prácticamente nin existía no século VII, na época de Alfonso VII, de que el se independizan é do reino de León, non do reino de Castela. E esa independencia faise sobre a base da ruptura de Galicia. Esa é a gran traxedia. E ese é un problema que os portugueses todavía non teñen resolto hoxe. É dicir, para eles Galicia é a existencia de Galicia falando un idioma, o galego, é unha espiña clavada que non acaban de explicar nin de entender. É dicir, eso que é? Somos nós, son outros, que é eso? É dicir, son outros portugueses, eles din que Galicia, para justificar un pouco todo isto, é o único trozo de Portugal que quiso ser parte de España. Son dúas mentiras. Primeiro, España non existía naquele momento comunidade política, e segundo, Galicia non era Portugal, mas ben era ao revés. Portugal era Galicia, porque ao fin e a cabo a reconquista xunto co idioma van de norte a sur, non de sur a norte. É dicir, non son os de Viseos que viñeron a reconquistar Galicia, non, foron os de Galicia os que foron a reconquistar Viseu. Entonces, esa situación que rompe un pouco toda a mitografía das orixes, por suposto, todo país ten uns mitos fundacionais. Se non existieran esos mitos, como explicar o nacionalismo, as diferencias, as identidades, non sei, que España tamén ten unhas cuantas, por exemplo, a Reconquista, a Covadonga, moitas cousas que se poderían decir. E Portugal ten os seus. Pero ese mito faise sobre a ruptura de Galicia que xa non ten remedio. Históricamente xa nunca máis se pudo arreglar esta situación hasta hoxe, en que estamos vivindo unha realidade que nin os galegos nin os portugueses soñamos nunca que iba a acontecer. E isto debémoslo a Bruselas. Pero de eso falaremos máis tarde. Ben, pois entonces, nesos 100 anos prodúcese unha ruptura de Galicia por unha parte e un expansionismo europeo por outro. E ese expansionismo crea a súa vez a necesidade de unha cultura común. É dicir, en que é a cristiandade? A cristiandade é simplemente que todos temos a mesma religión? Non, porque o budismo tamén existía na India, existía na China, expándese ao Xapón, expándese a Tailandia, e non quer dicir que eso chegara a crear unha unidade política, ni moitísimo menos. O islamismo esténdese de Indonesia hasta Marrocos. E que? E son 200 países. É dicir, e encima levándose mal entre eles. É dicir, que a religión en si mesmo contribuye a crear unha identidade, pero non necesariamente unha unidade territorial. A unidade, o sentirse que un forma parte de un conxunto, dan outras cousas. E o que dá fundamentalmente esa conciencia de unidade é a cultura. E a cultura europea, e aí falamos de unha cultura europea, hasta entonces non podíamos falar. No século X poderíamos falar dunha cultura en Hispania, na Hispania árabe, na Hispania cristiana, podemos falar de Xermania, en norte de Italia, ou no centro de Italia, ou na Galia, ou nas Illas Británicas. Pero non podíamos falar dunha cultura europea. Pero ahora sí podemos empezar. ¿Por qué? Porque hai unha serie de rasgos comuns que se estenden por toda Europa. Fundamentalmente son 3 estos rasgos comuns que aparecen e se repiten en todos os países europeos con maior ou menor intensidade. En primeiro lugar, a arte románica. A arte románica que se reproduce en igrexas, en mosteiros, dende Escandinavia hasta España, dende as Illas Británicas hasta Polonia. En segundo lugar, a poesía trovadoresca, que aparece en Provenza, en Cataluña, en Galicia, en Portugal, norte de Italia, en Alemania, con diversos nomes pero as mesmas características. En terceiro lugar, o canto gregoriano, é dicir, a reforma da liturxia, que se inicia con Gregorio, con San Gregorio, Gregorio I, Papa, que comeza cuns cambios que se acabarán impoñendo e marxinando o que eran as liturxias específicas de cada territorio. O caso da Iglesia irlandesa, o caso da liturxia hispánica ou liturxia mozárabe, posteriormente chamada así. Decir, todo eso vai desaparecendo, vai se subsumindo nun contexto moito máis amplio que un único modelo litúrxico, religioso, de tal maneira que a misa é cantada cas mesmas músicas e cantada cos mesmos contidos e realizada dos mesmos feitos
en Oslo, en Trondheim, en Varsovia, en Cracovia, en Milán, en Santiago, en Rennes ou en Londres. E esos son os tres elementos que definen unha cultura europea común. E esa cultura non se expande, e debe ser un dos escasos exemplos na historia, non se expande seguindo a ruta dos cabalos dos conquistadores, senón que se expande seguindo os pés dos peregrinos. Entón, ese camiño de Santiago que chega dende Polonia e un pouco máis alá incluso, hasta Santiago, os diversos camiños que se cruzan finalmente no camiño francés, só en Francia hai 4 camiños, o que a hoxe se teñen potenciado turísticamente, a veces un pouco imaginativamente, porque tales camiños nunca existiron na realidade. Pero, en fin, o camiño mozárabe, o camiño portugués, o camiño inglés, o camiño francés da costa, todas esas cousas, en realidade é unha confluencia de unha devoción, de un culto e de un intercambio cultural, porque que podemos seguir, ademais, podemos seguir as pegadas deste intercambio cultural pois a traveso, por exemplo, da arquitectura. É dicir, como as características do románico lombardo pois aparecen en Cataluña, pero tamén aparece en Jaca, e aparece posteriormente en San Isidoro de León, e aparece en Santiago, como unhas características propias do románico español, como é a decoración de axedrezado, do románico do norte de España, se expande a Francia e aparece, por exemplo, en San Sermán de Toulouse, ou aparece en Poitiers, ou aparece en Beslé. Todo ese intercambio, os que construían a Catedral de Santiago, moi posiblemente eran franceses todos eles. E, ademais, nótase ese modelo de igrexa de peregrinación que fai prácticamente idéntica a planta da Catedral de Santiago dos grandes centros de peregrinación franceses. Beslé é un deles, en Tire de Poitiers é outro, en Benoit é outro, é dicir, San Sermán de Toulouse é outro, todo ese conxunto, a Madeleine, todo ese conxunto de igrexas que son centros de peregrinaxe local, por onde van os peregrinos tamén camiño de Santiago, son un intercambio de elementos característicos. É o que fai que a Porta do Perdón, os elementos da Porta do Perdón de San Isidoro de León se repitan nas platerías de Santiago, máis ou menos o mismo trazado, o mismo traballo de pliegues, o mismo elemento, como Mateo influye pois na iglesia de San Vicente de Ávila, os discípulos de Mateo, como ese estilo chega a Oviedo, por exemplo, a Cámara Santa. É dicir, que hai un intercambio constante de elementos culturais que unifica o mundo europeo, e o gótico reforzará esta posición, porque o modelo gótico, que tamén se expande a partir de Francia, aínda que non o pareza, o sistema arquitectónico gótico baseado nas bóvedas de crucería aparecen simultaneamente ou case simultaneamente na abadía de Saint-Denis, cerca de París, e no Pórtico da Gloria da Catedral de Santiago. Entón, digamos que Santiago é un dos berces do gótico. Outra cousa é que o gótico logo se desenvolverá aquí, pero é un dos berzos como orixen técnico de un modelo constructivo. Depois, ese modelo, que inicialmente é un pouco bruto, pois acábase refinando nas grandes catedrales francesas que teñen repetición en outros modelos, por exemplo, en León, por exemplo, en Burgos, por exemplo, en Palencia. E por onde entra ese gótico? Pois entra polo camiño de Santiago, claro está. Como con o camiño de Santiago acaba entrando tamén a influencia do gótico normando, é dicir, o gótico que se desenvolve na zona occidental de Francia e que despois da conquista de Inglaterra por Guillermo Conquistador tamén se instala ali. Por exemplo, a Catedral de Cuenca. A Catedral de Cuenca é un modelo clarísimo de iglesia gótico normanda, ou anglo-normanda, se quere. E quen leva eso? Leonor Plantagenet, a muller de Alfonso VII, non en exclusiva. Quen leva ese modelo tamén entra a través do Camiño de Santiago. Entón, eso resulta dunha extraordinaria importancia e continúa sendo, aínda que vai decaendo progresivamente, porque aparecen outros centros de poder que irradian tamén influencias culturais, pero que xa non pasan polo camiño, como é o que acontece con Flandes e o que acontece co norte de Italia pois a partir do século XIV.
Entonces aí estamos nos albores do Renacemento, na aparición dunha nova modalidade e sobre todo o descubrimento da América en 1492 que cambia por completo todos os planteamentos na historia de España, na historia de Galicia e na historia de Europa. É dicir, ábrese o mundo atlántico. O mundo atlántico que tardou así como 3.000 anos en ser dominado. É dicir, das primeiras navegacións que nos consta, en realidad é moito máis, porque as navegacións máis antigas pola costa occidental da Península Ibérica son do Neolítico, senón como se explica a expansión do vaso campaniforme, por exemplo. E posteriormente a expansión do modelo dolménico e posteriormente na Edade de Bronce, as características específicas dos enterramentos, que son os mismos dende Noruega hasta Almería. Entonces, todo isto vehicúlase en parte por vía terrestre, pero en parte tamén por vía marítima, e aí Galicia ten un papel importante. Pero a partir do século XV, co desvío, sobre todo, a partir do século XVI, co desvío das relacións atlánticas entre España e os seus territorios de ultramar, a través de Sevilla, a través de Andalucía, Galicia queda marxada deste proceso. E aí entramos nunha etapa dun certo escurecimento. Eu digo un certo, non dun total, porque a veces hai unha visión un pouco negativa de todo isto. Galicia non está, a pesar da súa marxinalidade xeográfica, neste momento, non está tan fora do xogo da cultura europea. Pensen vostedes que a fundación da Universidade de Santiago, do Estudio General de Fonseca, en 1495, creo que é literalmente contemporáneo de Leonardo da Vinci, por poñerlle un exemplo. E é contemporáneo do desenvolvemento da imprenta, e é contemporáneo do descubrimento da América. É dicir, non estamos tan no fin do mundo de todo. Aquí pode ser que non cheguen as voces, pero chegan os ecos. E Fonseca, o fundador, é un humanista. Un home que se escribe con Erasmo de Rotterdam, por exemplo. Un home que está, digamos, na vanguarda da cultura europea da época, que lee aos humanistas de Italia e de Flandes e que sabe do que fala cando crea unha universidade. Entonces, todos estes factores hai que telos tamén en consideración. A chegada do Renacemento a Santiago non é, e a Galicia en particular non é tan tardía, é literalmente contemporánea de como se desenvolve no resto de España, porque ao final os arquitectos que traballan en Santiago, Covarrubias, por exemplo, son os mismos que traballan en Salamanca. Mais aínda, reproducen os edificios. O Colexio de Fonseca de Salamanca, a fachada é calcadiña e cuspidiña da fachada de Fonseca de Santiago. O edificio de Monterrey de Salamanca ten a mesma estructura ornamental e distributiva que ten o peche do edificio do Tesouro da Catedral de Santiago na Plaza das Platerías. Estamos ante a mesma man que traballa. A Iglesia no futuro, que naquele momento non era o Colexio da Compañía, logo dos Escolapios de Monforte de Lemos, pagado e patrocinado por Rodrigo de Castro, cardenal arzobispo de Sevilla, da familia dos condes de Lemos, un home dun extraordinario poder que, según contaban as crónicas da época, en Sevilla, na corte arzobispal, só se falaba galego, porque o home estaba rodeado de criados traídos de Monforte. Ben, pois aquelo é o Escorial. Non lle chaman o Escorial galego por casualidade. É que é a propia estructura ornamental, distributiva de espacios e de volumes que ten o Escorial. É dicir, está nas liñas de Juan de Herrera. Entonces, todo isto demostra que por máis que o país parecera atrasado, marxinado, non sei o que máis, ten un desenvolvemento paralelo ao que ten outras zonas de Europa. É conveniente reforzar estas cousas porque a veces estamos sempre chorando sobre a nosa historia e crendo que todo é un desastre, e non é desastre ningún. É dicir, Galicia é claramente un pobo europeo dende as súas orixes. E os movimentos culturais en Galicia se desenvolven parellamente aos movimentos culturais europeos. E ás veces, inda que non pareza, máis. Porque vou poñer un exemplo que tal vez vos poda admirar un pouco. Se nós poñemos
os dous exemplos de cultura europea e de cultura española na mesma época comparados, podemos decir que Santiago é o modelo máis claro de cultura europea frente a Toledo, que é o modelo máis claro de cultura española. É dicir, Toledo é unha arquitectura de tradición árabe, mudéxar, unha arquitectura cristiana leída a través do mundo do tixolo como método constructivo. Santiago non é somente que os modelos de Santiago sexan paralelos a calquer outro modelo arquitectónico do que se está facendo en Italia ou en Francia nese momento. É que, ademais, os arquitectos veñen dali. Porque quen fai o Palacio de Rajoy? En Santiago, pois, un señor que se chama Charles Lemort, que era un ingeniero francés. Quen traballa na fachada do Hostal dos Reis Católicos, do Hospital Real? Blas e Colás, que son outros señores que veñen de Flandes. Quen traballa, quen introduce a escultura renacentista en Galicia, con obras que están en Pontevedra e en Santiago? Pois outro señor que tamén viña de Flandes, é dicir, Cornelis de Holanda, para máis señas, é dicir, si con ese nome, con ese apellido non era flamenco, que veña Dios o diga. Entón, temos unha acumulación de feitos que se traducen na influencia directa das obras italianas, alemás, francesas, flamencas, sobre Santiago. Entón, Santiago é o exemplo, é o culmen, é unha síntesis da arte europea a través dos tempos. Pensen o que representa, se vostedes coñecen a iglesia de San Martiño Pinario no século XVIII, cando o Ferreiro fai o tránsito de Santa Escolástica. Está leendo a través do academicismo a Bernini e o éxtasis de Santa Teresa, por exemplo. E o gran claustro de San Martín Pinario, o claustro monumental, que é extraordinariamente fermoso, chamábase de estilo romano. É dicir, ali non hai nin o máis mínimo elemento gótico que todavía perduraba en Galicia e en España a mediados do século XVI, como demostra, por exemplo, o claustro da Catedral de Santiago, que é todo un elemento de decoración renacentista plateresca e unhas bóvedas que podían estar na Catedral de Burgos. Tiene unhas bóvedas góticas. Entonces, con arcos apuntados e con estreladas, nerviacións e todo demais. Ben, pois todo ese mundo que se está desenvolvendo en Santiago e en outras zonas de Galicia por influencia directa ou indirecta e que irradia ao norte de Portugal, por exemplo, como influye a fachada de Santa María de Pontevedra na fachada da iglesia dos jesuítas de Viana do Castelo, que é prácticamente a mesma, pero un reducido. Ou como a fachada de San Martín Pinario en Santiago, que é feita por un arquitecto portugués, que a súa vez traballa en Coimbra. Entón, hai un intercambio constante de elementos arquitectónicos, escultóricos, pictóricos menos, porque en Galicia a pintura non se desenvolve moito neste momento, nos cales se pode ler claramente a influencia directa dos diversos cambios que están producendo no mundo europeo. Pero a idea de unha Galicia decadente continuou manténdose durante moito tempo, cando no século XVIII, por exemplo, comeza esa primeira onda migratoria. Hai que lembrar que ao longo do século XVIII deixaron Galicia 300.000 personas, que se de moi pronto. 300.000 personas ao longo do século XVIII. E esas 300.000 personas foronse para Cádiz, foronse para Lisboa. Despois do terremoto, Lisboa é reconstruída con artesáns galegos, con albañiles procedentes de Pontevedra, con canteiros. Son esos emigrantes os que fundan os xérmenes dos primeiros centros asociativos en México, en Madrid, en Bos Aires. É dicir, se estaba movendo o ambiente. E isto estou falando no século XVIII, é dicir, non estou falando no momento da gran enxurrada, que se produce débilmente a partir de 1830 e con gran claridade a partir de 1880. Entón, aí xa deixamos de falar dunha Galicia do pasado para falar dunha Galicia do presente. Un presente que podemos alongar 100 ou 120 anos. Un presente no que a Galicia tradicional vai morrendo progresivamente por cambios que se introducen a través, primeiro, das influencias económicas derivadas da emigración galega a América
que a chegada de capitais a Galicia, que permite, por exemplo, a primeira industrialización. A industria de Vigo nace a través de capitais galegos emigrados a Habana. E é importante ter en conta isto, é dicir que a presencia da emigración a América nos tres grandes núcleos, Habana, Montevideo e Buenos Aires, son os que provocan a modernización de Galicia. O cambio na mentalidade urbana e o propio cambio das cidades. Un cambio que se vai a acelerar, hai primeiro un cambio técnico que se traduce en cousas tales como a millora das razas, das vacas, o cruce das vacas para introducir animais de maior productividade, a introducción da primeira mecánica. Fíxense que o arado romano, que non cambiou en 2000 anos, todavía se utilizaba en Galicia a fins do século XIX. E ese arado romano vai cedendo as achadoras de metal, vai cedendo os espacios as achadoras de metal, tirados por bois, pero que profundizan moito máis e que traballa mellor a terra máis rápido. E iso vai acompañado polo empleo cada vez maior de abonos como, por exemplo, o nitrato de Chile, que se a fins do século XIX era unha cousa moi descoñecida, nos primeiros 10 anos do século XX, pois xa se vendían miles de sacos nas parroquias, miles de sacos. É dicir, que se había unha importación masiva de abono que significaba que se estaba cambiando a mentalidade productiva. Ben, pois este proceso queda interrumpido, este proceso de modernización queda interrumpido por a Guerra Civil e o franquismo, que representan a prolongación no tempo dunha situación tradicional no campo que potencia ou cristaliza as relacións de poder existentes na época do caciquismo. Non hai tanto cacique na época de Franco, pero si hai unhas estruturas de poder que impiden un proceso de cambio, porque este cambio supoñía tamén un cambio de mentalidade. E un cambio de mentalidade, os cambios económicos non se fan á parte dos cambios de mentalidade, porque significa comportamentos distintos. Olle poñer un exemplo. Un tractor representa un proceso revolucionario. Primeiro, un tractor expulsa aos bois de traballar a terra, ou as vacas. Por tanto, as vacas poden se dedicar a producir leite ou carne porque se non teñen que andar tirando dunha grade. En segundo lugar, un tractor non come erva, come gasolina ou gasoil, pero erva non. En terceiro lugar, un tractor non pode ir a un cortello. Hai que facerlle un sitio especial para meter o tractor. En cuarto lugar, o tractor solo non funciona se non lle pon cousas detrás, que poden ser arados, poden ser remolques, poden ser grades, poden ser sementadoras. En quinto lugar, a introducción do arado implica a súa vez, unha vez que o gando está mellorando, a introducción de novos cultivos, por exemplo, o millo híbrido. En sexto lugar, se nós introducimos o millo híbrido, o hórreo non ten xa ningún papel que xogar, porque o millo non se garda en espigas, senón que se aplasta, se pasa por un muiño e se garda verde e se fermenta nun silo, que é outra cousa distinta de un hórreo. Entón, todo eso altera a arquitectura, altera as relacións de traballo, altera as relacións familiares. Se antes se necesitaban 40 personas para traballar, nunha casa, ahora con unha ou dúas chega. Eu voulle poñer o exemplo da miña casa. Nós temos unha granxa de vacas leiteiras, 100 vacas. Ben, pois, ten sala de ordeño, ten todo o mecanismo propio do caso. Traballaos. Todo eso traballa meu irmán e a súa muller. Ninguén máis. Cando eu era crío, se nós chegáramos a ter unha granxa de 100 vacas, necesitaríamos a aldea inteira para traballar, porque era un traballo manual. É dicir, había que sachar, había que segar a man, había que sacar o esterco, había que leválo ás leiras para abonar, e todo eso en carros de bois ou de vacas, e así sucesivamente. É dicir, que fíxense vostedes o que representou de cambio de mentalidade a introducción da mecánica. Entón, lóxicamente, o cambio de mentalidade leva tamén ao cambio de economía. A sociedade galega é cada vez, a sociedade rural, cada vez menos autárquica. É dicir, se antes cultivaban ou producían o 80% das súas necesidades, progresivamente van producindo nada máis co 10, o 15 ou 20%. E o resto hai que ir a comprarlo ao supermercado. Entón, eso tamén leva a un cambio de alimentación.
Porque dese momento que vas ao supermercado non vas buscar verzas e unto para o caldo. Non, vas buscar pasta, vas buscar arroz, vas buscar carne fresca, vas buscar polo congelado, vas buscar peixe congelado, vas buscar un montón de cousas que antes non conseguías. Entón, todos estes cambios se producen a partir dos anos 60 en Galicia. E ese cambio vais acelerando progresivamente e aí chegamos a que vai ocurrir no futuro. Que está ocurrindo neste momento que anuncia do futuro? E digo que estou adiantando un pouco o acontecimento porque sei como andamos de tempo, pero por si acaso, para non pasarme de máis, pois vamos a hacer un pouco de reflexión para o futuro. Decíalle antes que en norte de Portugal e Galicia estánse dando unhas situacións ahora mismo que non se daban de fai 1000 anos e que isto debíamos a Bruselas. Efectivamente, a desaparición da fronteira e a unificación monetaria europea a través dunha moneda única, o euro, permite a conexión das rexións transfronteirizas. Ben, non hai rexión transfronteiriza máis implicada económicamente neste momento en toda a Unión Europea que a que representa Galicia con o norte de Portugal. De feito, o norte de Portugal está moito máis volcado para Galicia e a través de Galicia a España do que está para o resto de Portugal. E con Galicia pasou o mismo. A unha gran parte das nosas inversións e do capital ou do comercio exterior galego realízase co norte de Portugal. E a través do norte de Portugal, co resto de Portugal, lóxicamente. E isto preocupa en Lisboa, non en Madrid, porque en Madrid casi nunca se enteran destas cousas, ou non lle dá moita importancia, pero en Lisboa sí, porque Lisboa por primeira vez na historia está experimentando o nacimento de unha especie de conciencia identitaria no norte de Portugal. Unha conciencia identitaria que ten como núcleos centrais as cidades de Porto e Braga. E é a partir desa realidade como estamos percibindo que a Galicia do futuro vai ter unhas características distintas, moi distintas das que temos. Por unha parte está eso, pero por outra parte, o territorio galego, que foi sempre un territorio que se explica dende as influencias de fora, é dicir, por utilizar un concepto contemporáneo dende a globalidade, ainda que a globalidade fora reducida ou máis reducida en outros períodos, agora é unha globalidade global que incluye a todo o mundo, ten algúns elementos propios que potenciados lle dan un papel a Galicia que non lle dá a ninguna outra comunidade europea, ou perdón, a ninguna outra comunidade española. Por lo menos as comunidades españolas de características diferenciadas, como pode ser o caso de Cataluña ou o País Vasco. Pensemos en primeiro lugar no idioma. É dicir, o galego, que en realidad é galego-portugués, son dúas variantes de unha mesma lingua común originaria, pois este galego-portugués é falado hoxe por 300 millóns de persoas. Non sei se saben que o portugués é falado no mundo máis que o francés. Pensen só que en Brasil son 218 millóns falando a mesma lingua. Entón, eso máis Portugal, máis Angola, máis Mozambique, máis a Guinea Portuguesa, máis outros pequenos territorios que andan espallados por aí adiante, pois todo eso dá unha masa lingüística de 300 millóns de persoas, de tal xeito que en Europa o portugués é a terceira lingua máis falada no mundo despois do inglés e do español. Entón, é un feito que nós temos que considerar. No Museo da Lingua Portuguesa en Sao Paulo, os portugueses nunca se atreverían na vida a facer unha cousa parecida, pero ali sí. No Museo da Lingua Portuguesa está na estación da Luz do ferrocarril, onde chegaban os inmigrantes. E ali, o primeiro que te encontras cando entras no museo é un mapa das orixes de Portugal, ou perdón, das orixes da lingua. E que aparece ali? Ou maravilla, aparece Galicia. Galicia cunhas flechas, unhas setas indicando para baixo, que é a expansión do idioma. É dicir, os brasileiros sí son conscientes, os portugueses tamén, outra cousa que o recoñezan, pero os brasileiros non teñen ningún problema dese tipo, entonces os brasileiros indican claramente cales son as orixes da lingua. Entonces, nós con pequenas variantes, que o que nos separa dos portugueses non é maior que o que separa o español de Madrid do español de Buenos Aires, ou do español de Montevideo, pois
constituye xa un arma de potencial para o futuro moi importante, porque eso significa que nos falamos unha lingua global. Que global, porque ademais está representada, menos en Australia, en todos os continentes. Portugués en Asia, portugués en África, portugués en Europa, portugués en América e galego consecuentemente. Segundo factor. En Galicia existen empresas multinacionais de certo poderío. Inditex é a máis recoñecida. Hasta non fai moito, Pescanova, que agora está en proceso de recuperación. É dicir, que nós temos empresas tecnolóxicas, Televés, por exemplo, ou empresas de proxección internacional e de presencia internacional que nos dan un peso no discurso económico mundial. Entonces, o feito de que nós estemos diseñando, non producindo, porque iso prodúcese en Filipinas ou en Marrocos porque a man de obra é moito máis barata. Estemos diseñando a mesma moda que levan en Santiago, en Montevideo, en Moscú, en Pekín, en Tokio, en Sydney ou en Nueva York, eso marca. Eso marca. Pensen vostedes que cousas tan corrientiñas como de consumo gastronómico como pulpo a feira, ou sea unha comida global. Se encontra casi en calquer lugar. Non chaman pulpo a feira, chaman pulpo a la gallega, prepáralo máis ou menos ben. A miña sorpresa en Quito, capital do Ecuador, foi que ali se fan tartas de Santiago e que é o postre da Navidad, do Nadal de Ecuador. O postre, como aquí é o turrón, ali é a tarta de Santiago, con cru de Santiago incluída. Iso vino eu, non mo contaron. Entonces, exemplos dese tipo do mesmo xeito que nós, ou vos aí, pois agora comede sushi, comida japonesa, ou de un restaurante chino, ou calquer cousa, é dicir, que a globalización implica un intercambio adaptado, claro está, de elementos culturais de lugares moi diversos. Cando fai 20 anos isto era absolutamente impensable. Fíxense vostedes que por darlle un exemplo de algo que non é tan exótico como a comida chinesa, sino que é algo máis corriente como é o churrasco. Pois a primeira tenda, o primeiro restaurante de churrasco en Santiago montou un argentino e chamábase El Gaucho Osiris, e isto montase a comezos dos anos 70 e estaba instalado no barrio de Ramírez. Entón, íamos ali a tomar os chorizos criollos, que para nós era unha cousa tan exótica como a comida indostana, aproximadamente. Entón, aquelo dos chorizos criollos con chumichurri era nova más. Bueno, hoxe hai un en cada esquina, e encima os chorizos criollos facemos nós e o chumichurri tamén. Entón, todo ese tipo de cousas, como cando chegan os galegos a Montevideo, ou a Buenos Aires, se dan conta que unha pizza é unha empanada sin tapa. E entón, unha empanada sin tapa, e ao final, que facemos que empanada sin tapa? Pois que as principais pizzerías de Montevideo e de Buenos Aires están máis galegos. Lembren el imperio de la pizza, na Chacarita, en Buenos Aires, que é unha cousa inmensa, e o primeiro que un encontra, cando, agora non sei, pero cando eu coñecín, o primeiro que un encontra cando atravesa as portas de cristal de aquel inmenso restaurante son os escudos das 4 provincias galegas que acude Santiago no medio. E a la pizza del Pepone, cousa que non se me olvidará na miña vida na rúa de San José, pois o tal Pepone era de Lugo. Entonces, pois con isto, danse unha idea do que significa o intercambio, a adaptación e a globalización. E faláballe de outro elemento máis. O terceiro elemento, todo este discurso non creo que o estou inventando ahora, xa tiñámoslo elaborado na Secretaría de Migración cando eu estaba na Xunta. O terceiro elemento é a posición xeográfica de Galicia. Galicia está xusto, máis ou menos, no punto medio do que son as autopistas do mar. E as autopistas do Atlántico que van desde o norte de Europa hasta o Mediterráneo a través do Estreito de Gibraltar, e hasta Asia a través do Canal de Suez, ou hasta África e hasta América a través do Caribe, pero seguindo as rutas que veñen aquí, é dicir, Vigo, Coruña ou Arousa están en lugares absolutamente estratégicos para ese tipo de intercambio de navíos no futuro que, por desidia gubernamental e porque non hai ninguén en Galicia se lle están ocurrindo esas cousas, comenzando por o goberno galego, é un dos elementos de futuro. É dicir, nós non estamos en calquer sitio. Estamos nun lugar do máis adecuado.
Estamos xusto onde tíamos que estar. É mellor do que están a maior parte de Europa. Porque se nós vemos o que é os portos de Inglaterra, os portos de Irlanda, os portos escandinavos, a súa posición con respecto ao que son os portos de Galicia, é que non teñen nada que facer. Non teñen nada que facer. Porque están onde están. Portugal non ten un porto decente coa excepción de Lisboa. En Porto hubo que fabricar un Leixoes que costou unha millonada gracias á Unión Europea e todo pura artificiosidade, é dicir, cemento, pedra e area para o mar e ali se fixo os diques. Pero Porto non ten porto ningún, ainda que se chame Porto. Comparado con Vigo, non ten nada que facer absolutamente, e os portugueses saberon moi ben. Por iso están invertindo constantemente en Leixoes para que Porto lle poda facer a competencia a Vigo no transporte dos grandes containers no comercio transatlántico. Con todo isto quero diciros que non estamos tan mal, que temos cara ao futuro unhas posibilidades que nos permiten ver con certo optimismo a nosa integración nun mundo globalizado. Pero sempre cando manexemos todas estas cousas ao mesmo tempo e subimos con elas. Temos un problema de envellecimento da población que é moi serio. Temos un problema de fusida de cerebros, que tamén é moi serio. Temos tres universidades fabricando xente moi ben preparada que se larga de Galicia porque non ten onde traballar. Temos un problema de desertización na provincia de Ourense ou na provincia de Lugo. Para que vostedes se den unha idea de como está a cousa, podelle comparar dúas datas. En 1950, a suma de habitantes da provincia de Lugo máis a provincia de Ourense eran un 30% por encima da población da provincia de Pontevedra. No 2021, a suma da población da provincia de Lugo máis da provincia de Ourense é un 35% menos que a población que ten a provincia de Pontevedra. É dicir, un desfase de un 70% na población en 50 anos. A trazado da autopista do Atlántico marcou un antes e un despois. Eu recordo a propaganda que se facía dentro do PSG, que entonces se tomamos un pouco de coña, é dicir, a gran navallada sobre Galicia, a construción da autopista. Pero a historia dou a razón, é dicir, foi a gran navallada. Temos esa autopista que unifica toda a Galicia occidental, toda a Galicia costeira, toda a Galicia atlántica, desde Ferrol hasta Tui. E ten continuidade polas autopistas que van cara a Meseta, que vai por Lugo, que vai por Ourense, e a autopista que vai por Portugal. E o resto? Pois o resto quere decir que neste momento o 70% da población galega vive nun espacio xeográfico que é inferior ao 30% total de Galicia. Así que, mentras temos altas densidades de población en Pontevedra e na Coruña entre a autopista e a costa, pois temos auténticas desertizacións na provincia de Ourense e na provincia de Lugo. Así que a construción desa autopista realmente marcou un antes e un despois no desenvolvemento do país. E que remedio ten agora? Pois o primeiro remedio que hai que darlle é ter unha idea de país, cousa que aquí casi ninguén ten. É dicir, ter unha idea de país significa que hai que artellar o país en termos xeográficos, especializado en áreas económicas, de tal maneira que se intercambien unhas con outras e permite recuperar población, crear postos de traballo e quedarnos ca xente nova nas que estamos invertindo cantidades inxentes para que teñan ensinanza nas universidades públicas e que logo nos aproveitemos. É dicir, que fagan as maletas e marchen de enxeñeiros, de arquitectos ou de médicos a traballar a Madrid ou a Londres porque en Galicia non ten onde. Entón, temos os elementos todos para a construción do país e o que falta é a vontade e a visión. E agora a pregunta do millón é: para cando? Pois, de todo o que lle contei, infelizmente, a resposta non a teño. Eu non sei se con todo isto que lle contei anima para que teñamos un debate. Moitísimas gracias por a súa atención, moitísimas gracias por a súa presencia e quedo á súa disposición. Muchas gracias, Carlos. La verdad es que fue un placer escuchar. Yo los invito, si quieren hacer algún comentario o pregunta, pueden habilitar sus micrófonos y hacerlo. Estuvo
muy bien el tiempo. Moi ben. No, precioso, sí. Estuvo excelente. Bueno. Extraordinario, Carlos. Deches unha visión profunda e ampla. E realmente optimista. Hai que agradecer profundamente. A ver se un día me fan presidente, entonces arreglo esto. No, pero es cierto, sí, que hay como una tendencia a ver siempre todo lo que no tenemos, ¿no? Y las posibilidades se ven menos. Así que fue un enfoque muy interesante realmente. Mira, é que hai que xogar co que hai, o que non hai non podemos xogar. Que ti para facer unha cesta necesitas uns vimios, se non tes os vimios non faz a cesta. Entón, que vimios temos para construir a cesta? Bueno, pois esos hai que utilizalos, e en vez de estar lallándonos e chorando polo que non temos, vamos a potenciar o que temos, e a partir de aí podemos facer as cousas. Non todo o mundo ten de todo, e, sin embargo, ainda que non teñan de todo, tiran para diante. Nós tamén podemos tirar como os demais. Temos tirar, non sobrevivir, tirar, e facer e construir. Ese canto ao idioma común teño feito eu dunha maneira moito máis pedestre, pero aínda hai pouco comentáballes a unha xente que nin os italianos, nin os cataláns, nin os vascos teñen o que temos nós. Bueno, os cataláns e os vascos absolutamente nada. Se Cataluña estuvera no sitio de Galicia cunha lingua como a galega extendida, serán independentes fai moito tempo. E os vascos tamén. É dicir que co seu non van a ninguna parte. É dicir, que futuro ten o estonio, ou o lituano ou o húngaro, nun mundo globalizado? O propio italiano. Tanta Roma e tanta cousa, pero está aí. Eu sempre teño madurado, dándolle voltas a idea de que Europa debía ter 4 linguas oficiais. Porque se Suiza ten 4 linguas oficiais e son 9 millóns, nós con 400 millóns tamén podemos terla, que non pasa nada. Pero non se pode designar, porque senón lle metes o dedo no ollo a todo o mundo. Entonces, que é o que hai que decir? Pois, na miña idea é declarar idiomas oficiais de Europa. As linguas maternas faladas en Europa, dentro de Europa, por 90 millóns de personas ou máis, iso é un guiño alemán, e aquelas outras que son faladas fora de Europa como lingua materna por 150 millóns ou máis. Xa poño esa cantidade para que non haxa discusión. Que teríamos de linguas oficiales en Europa neste intre co Inglaterra fora? O alemán, o francés, o español e o portugués. E non é tan complicado convencer aos países membros da Unión Europea que, a parte da súa lingua oficial, teñen que ensinar obrigatoriamente 2 linguas das 4 oficiais para que todo o mundo se poda entender. É dicir, cun cálculo de posibilidades, o 90% dos europeos falarían unha das linguas oficiais. Ben, que non sería a cousa tan complicada. E en vez de estar dándolle voltas ao inglés, que primeiro corresponde a un país que se largou, e, en segundo lugar, estamos despreciando linguas que teñen unha proxección universal impresionante. Dicir, cando lle contas a xente que o portugués se fala máis que o francés non xo cree, pero hai que enseñar as cifras e nada máis. Que llemos facer se son máis prolíficos? Ninguén lle dá culpa, claro. Máis madera, como decían los hermanos Marx. Pues bien, podrían tener en Europa 4 o 5 lenguas oficiales. La Organización Mundial de la Salud tiene 6 lenguas oficiales. Y pues todos los documentos que se hacen para las discusiones de la Organización Mundial de la Salud tienen que estar en los 6 idiomas. Mira, y no hay problema ninguno. Nos próximos 50 anos, probablemente o español sea a lingua oficial dos Estados Unidos. E solo faltaría que o español fora a lingua oficial dos Estados Unidos e non fora a lingua oficial de Europa. Por así. E non é que me dea a mí un ataque de españolismo, é simplemente que fago números. Se o español fala máis de 300 millóns de personas, como o 400 millóns, como vas a deixar iso? Como vas a deixar ese patrimonio que a un europeo lle permite entenderse con prácticamente un continente inteiro e con xente de Filipinas ou con xente de Guinea Ecuatorial? Como vas a perder eso? Como vas a perder un idioma como o portugués que che permite falar en Brasil, en Angola, en Mozambique, en Timor,
Como vas a perder iso? Como vas a perder o francés, que o falan montóns de países africanos, ademais de unha parte do Canadá? Como vas a perder iso? En aras de que? E en nome de que? En nome de ninguén. É que en Europa o debate cultural, que é o debate o que máis medo lle teñen, moito máis que o económico, porque é o que levanta máis ronchas, como se poden imaginar, pois é o que lle están escapando como demo a cruz, literalmente, pero en algún momento vai haber que plantealo, guste ou non guste. Muy bien. No sé si alguien quiere hacer algún otro comentario, tienen que habilitar su micrófono si quieren hablar. Carlos, eu quero agradecerche a charla de volver a decirte que estoy muy contenta de volver a verte e reatoparme con aquel Carlos profundo e agudo que coñecí. Moitas gracias. A ti, Carmiña, a ti. A coherencia. Eso é o que a primeira cousa que me engaiolou de ti, a tua coherencia. E gracias por seguir con ela. Gracias a vos. O da coherencia é que un só fai por inercia, sabes? Bueno, justamente. Agradeciendo nuevamente la presencia de todos ustedes, damos por terminada esta actividad. Muchas gracias a Carlos, te vamos a tener nuevamente, ya te digo. Pero... Muchas gracias y un aplauso. Muy bien. Muchas gracias a todos vos. Gracias, nos vemos entonces, muchas gracias a todos.